controlar, quero navegar, quero controlar o reloxo do tempo e que poida pasar lentamente para pilotar unha nave por riba do ceo e cruzar continentes. Quero navegar polo mar do pasado para mellorar o presente. Volto a equilibrar esa loita do lado daquelas que apretan os dentes. Transformamos a dor en acordes, letras esquecidas nun ensaio a meia tarde. Malla no cadelo cando morde, educarono pra que mordendo jarde. A falta de coraxe do cobarde, o mundo arde. Acostumadas a vivir no bordo, estorbo. E se fabrican boa música na industria debo estar quedando xordo. Eu non fago temas para facer reels, brillo con fonemas non poñendo grills. Non va a sorprenderme, peja tan vil. Versionan a canción de moda, non chejan a 1000 números. Non se aprecian os reflexos, roupa no va que merco non agocha meus complexos. Sentimentos inconexos, a luz dun flexo, creando versos o placer do sexo auditivo que me calma, morfina. Percutivo dando palmas, afina. O San Benití non vayas o de paredes. Se queres coidar de ti, coida de quenes máis queres. Aquí ninguén está por cima. Algúns parecen sketches de pantomima. E se me flipei subidiño unha tarima. Tiña moita merda dentro pero moi pouca autoestima. Busco raio transparente, o raio do plácido luar, que alumea disidencia, que berra insistente, ninguén pode escuitar. Busco a parceira irreverente, que rebante o teito de cristal. Busco a fortuna e a nobreza, a inocencia e a beleza, busco nela un sinal. O rescate do barco, rumbo non sei na onde. Vou na musa do mar, o norte daquel lugar. Ese mal cantei, subidiño unha tarima. Tiña moita merda dentro pero moi pouca autoestima. Quero controlar o reloxo do tempo e que poida pasar lentamente para pilotar unha nave por riba do ceo e cruzar continentes. Quero navegar polo mar do pasado para mellorar o presente. Volto a equilibrar esa loita do lado daquelas que apretan os dentes. Na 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 na. Para mellorar o presente, daquelas que apretan os dentes, daquelas que apretan os dentes, daquelas que apretan os dentes. Quero controlar o reloxo do tempo e que poida pasar lentamente para pilotar unha nave por riba do ceo e cruzar continentes. Quero navegar polo mar do pasado para mellorar o presente. Volto a equilibrar esa loita do lado daquelas que apretan os dentes. Benvidos, benvidas a todo o mundo ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Que tal, como estamos? Boa noite a todo o mundo. Uns máis, aquí estamos. O Bar da Cantina, hubo derrota no derbi galego, hubo derrota en Espiñedo, pero creo que hai moito do que falar e para iso está aquí Milito. Boas noites. Boas noites, Darío, boas noites a todo o mundo que está aí. Primeiro de todo, disculparnos ca nosa audiencia por fallarvos a semana pasada. Bueno, complicacións, xa sabedes como vai isto. E nada, un principio de ano que non comezou tan ben como
como ese final de ano, sobre todo no tocante aos resultados, e bueno, pois ponse outra vez peligrosa a situación despois da derrota do sábado. E nada, saludar por aí que xa temos os fiéis aí dándolle, non? Alexito, saludándonos, o Carrozas Peludo, o Camilo do Val do Dubra, como non, e bueno, compañía, non? Así que nada, moitas gracias por estar aí a todos. Temos ao Peña tamén, que acaba de entrar. Ah, sí, hostia, eu pensei que andaba no dentista, que díxome hoxe que non podía entrar porque estaba no dentista. Igual xa saliu, por iso lle dimos 20 minutos para que nos vise, polo menos que nos escoite, xa que non pode falar. Probablemente. Exactamente. Bueno, por nada, falaremos desa derrota 0-2 en Espiñedo, unha derrota con moitos ingredientes, se se pode chamar así, e nada. Vamos a falar, hoxe estamos Milito e eu face to face, pero bueno, como sempre todo o mundo aí no chat que nos comente que hoxe non sei por que me dá a mí a sensación de que vai ser un deses días onde o chat vai botar fume. Sí, hoxe hai que botar moita mau do chat que nos comente, bueno, como viu o partido e o mellor que en cada topic pois hai que ir metendo algunha preguntiña ou que vayan dando os seus comentarios e as súas opinións, non, Darío? Sí. Milito, antes de pasar ao análisis, titular do fin de semana? Pois moi claro, pensei, no, e creo que foi un que amargo sábado. Hostia, ese boa. Dixencho fora de cámara que che iba a gustar. Sí. É dos meus, é certo, que dixeches que era dos meus, pois... Sí, moi Matías Prats. Sí, eu iba a ir un pouco por esa línea, pero vou dicir unha frase que me gusta moitísimo a min decir, e é, para comer, Lugo. Pois vamos alá, análisis dese Arenteiro 0, Club Deportivo Lugo 2. Pois vamos alá logo con esa derrota en Espiñedo. Contanos, Milito, que pasou o sábado ás 4:15? Bueno, pois viñamos con moitas ganas, non, de ver esta aposta de largo do 2026 nun derbi. Si que é certo que se coltou a xeira outro día en Madrid, que xa aproveitamos e podemos falar un momentiño así tamén, comentar do partido, onde o Arenteiro fai moi bo partido, onde fai unha primeira parte onde perdoa moito, onde deixa sair vivo o filial do Real Madrid, e bueno, pois a verdade é que sinceramente, aínda que foi unha derrota, pois deu moi boas sensacións como viña dando nestas últimas 3 victorias seguidas o Club Deportivo Arenteiro. Sorprendeunos tamén, a min sorprendeume moito tamén a alineación, foi exactamente igual, simplemente trocou a Mingo por Ochoa, que outro día Mingo, pois por problemas estomacais, comentaba Jorge tal o encontro contra o Madrid Castela, que non podía ser de inicio, que non estaba para disputar o partido inteiro, outro día si foi titular, acalaba un pouco esos rumores que falaban de que, bueno, que está aí, non, na palestra o nome de Mingo, e bueno, foi da partida. Unha primeira parte onde o Arenteiro pois intentou salir a mandar, onde o Lugo pois xa dando mostras da súa solidez defensiva que leva mostrando todo o ano, onde está millonando moito esta campaña, precisamente onde ten un adestrador que é bastante ofensivo, pero que lle está dando moita importancia, sobre todo neses partidos fora da casa, de protexerse co balón e de non conceder moito, e bueno, de feito, Thiago Iglesias a comentaba en rolda de prensa previo ao partido que viña un campo que lle parecía dos máis difíciles da categoría, falaba dese aura de Espiñedo, non? De que lle recordaba un pouco, salvando as distancias, evidentemente, a ese Anfield Road, non? De que dun saque de banda, calquera cousa, non? Xeraba peligro ao Arenteiro, entonces creo que veo que a lección moi ben aprendida. Pero aínda así o Arenteiro
foi quen nesa primeira parte de chegar moi ben arriba, quizáis non con tanta número de ocasións ou con tantos centros ou con tanto balón á área como noutras ocasións ou como outro día en Valdebebas, pero sí que é certo que tuvo 2-3 ocasións moi claras, un par delas lembro de Cuellar, outra de Dani, donde creo que erra a non rematar de primeiras e despois intenta regatear o porteiro e xa se lle escora moito balón. E creo que a única ocasión do Lugo en toda esa primeira metade, aparte do gol, que donde ahora comentarei, pero aparte dese gol, creo que a única ocasión que teñen é ali nun centro, non sei se ven nun córner, engancha ali un balón no segundo pau o dianteiro do Lugo e para Alvin. Polo resto, vin bastante ben o Arenteiro. Perdou, evidentemente, pois volveron un pouco eses erros do pasado, non? Onde non pechas ben as primeiras partes, onde xa encaixaches como o día do Racing de Ferrol, nunha acción onde Eliseo pois non está expeditivo ou en vez de contemporizar, pois entra e compra o amague de Balboa, pois consigue ese 0-1 o Lugo que foi moi psicolóxico. Da segunda parte, pouco ter que comentar. A segunda parte, saltan os 22 ao campo, Arenteiro vese outra vez coas ganas de ir para arriba, fai cambios, fai ese triple cambio Cuesta, dándolle entrada, se non recordo mal, a Dilson, a William de Camargo e a Yacer. E, bueno, pois, escasos 2-3 minutos despois, o xogador brasileño, nun acto totalmente egoísta, nun acto totalmente fora de lugar, nun acto que pon en evidencia os seus compañeiros, como despois comenta Jorge Cuesta en rolda de prensa posterior ao partido, pois deixa o equipo con 10, creo que, non sei se estás de acordo comigo, Darío, que non hai moito máis que valorar dai ao final do partido, ainda que sí que é certo que o Arenteiro intentouno, chegou algunha vez ao área, pois era moi complicado, sobre todo diante dun Lugo que sabe ter o balón, que fixo cambios para conservalo, e que, bueno, apenas sufriu no resto do partido. Sí que é certo que creo que ese segundo gol, como ben dixo tamén Cuesta, chega moi pronto, despois da expulsión, o Arenteiro mellor se pudera aguantar un pouquiño máis, ou mellor eses 10 últimos 15 minutos sería quen de intentar empechar, incluso con un home menos o Lugo na súa área, pero non foi así, e creo que non ten máis vida e moito máis que comentar esa segunda parte. Non sei como viches ti, Darío, non sei se estás un pouquiño de acordo ou viches algo distinto. No, un pouco nesa línea, no? Creo que o equipo saliu moi ben esa segunda parte, os cambios viñeronlle moi ben o equipo e creo que na expulsión de William de Camargo, pois aí se acaba partido. A parte do, digamos, do meramente táctico, creo que foi un golpe anímico tamén para o equipo. Creo que xa a partir de aí xa digamos, a motivación, ese ánimo, ese ímpetu por conseguir o empate non era o mismo. A parte, evidentemente, da superioridade numérica e táctica que tiña o Lugo con un xogador máis. Xa fora deso, creo que o mínimo mental afectou no equipo, non? É como que baixou os brazos, como que, joder, aquí sudando a camiseta durante 60-70 minutos, ou non me acordo ben o minuto cando saliu o William, para que salga el e en 2 minutos tire pola borda todo o traballo feito, non? Bueno, pois un pouco a sensación dos xogadores, non sei se do corpo técnico, pero da afición tamén, non? Incluso creo que a afición, a partir da expulsión, parece que se enfriou o campo por completo. Sí, non, foi das primeiras veces que vexo salir a xente de Espiñedo moito antes de que acabe o partido. Incluso algunha xente tamén nos últimos minutos íbase indo. Recordemos que creo que, se non lembro mal, creo que era o minuto 56, 57, cando expulsan a de Camargo, e quedaba máis de media hora por diante. Eso é un mazazo moi grande para o equipo, non? Sobre todo cando pasas ese triple cambio, arriscas e vas polo empate, porque neses primeiros minutos o Arenteiro víase que era quen de chegar ao área, non tiña creado ata o momento ninguna situación de peligro, pero quedaba toda a segunda metade, e creo que o partido cargase por completo William de Camargo, bueno, sei de xente que estaba ali na zona de tribuna, vía salir a William de Camargo e quedaba perplexo pola maneira en que salía do mesmo, non parecía arrepentido, e despois, Darío, de feito, seguindo comentando este tema,
que che pareceu a Iquisa que subimos ao noso Instagram? Tuvo un montón, non, de participación preguntando, non, que medidas disciplinares tería que tomar o Arenteiro sobre este asunto. Bueno, a xente estaba moi quente nas redes sociais e fora do campo, porque eu co que tanteei e pude encatar nas horas posteriores ao partido, a xente estaba quente, moi quente, porque creo que non foi unha expulsión normal, o sea, creo que non foi unha expulsión dun xogador encendido por un penalti que non lle pitaron, que lle clavaron os tacos na rodilla e bueno, podes ter, como dicía pois todo o mundo xogou ao fútbol, todo o mundo que xogou ao fútbol, perdón, sabe que hai certos momentos, bueno, que te podes esquentar e que se che pode ir no momento, pero eu creo que non foi o caso, porque que realmente estaba protestando un córner absurdo, un xogador que non podía estar quente porque acababa de salir ao campo 2 minutos antes, e que no momento que che saca amarilla tú eres un xogador profesional e que non podes facer o que fixo, directamente descojonarse do árbitro e aplaudirlle porque sabes que te van a expulsar. Creo que foi un acto moi egoísta, un acto dun xogador que non está enchufado no equipo, un xogador que non está enganchado, un xogador que non está, digamos, non está en dinámica de equipo, porque non é que, non sei, non me entra na cabeza que poida facer iso protestando un córner, sabes? No minuto 70. Sí, moito antes. Estou totalmente de acordo co que dis, a verdade, que xa só polos teus compañeiros, pola afección, ese respeto, non, que tes que ter, que eu vino en primeiro plano e quedei abrallado vendo como insistía, unha vez sacada a tarxeta, íbase reculando hacia atrás, mirando cara ao árbitro, en certa maneira, de modo desafiante, e xa cando vin que comezaba a aplaudir, pois, evidentemente, eu xa sabía que cal iba a ser o resultado, e a verdade que isto é para tomar cartas sobre o asunto, e despois contaremos algunha cousiña máis sobre isto, porque creo que hai que contalo, hai que decilo, e penso que aínda que sexamos o Arenteiro, hai cousas que non se poden permitir. Temos visto exemplos de outros clubes, mismamente o Pontevedra con Dani Selma, dun acto de desobediencia non técnica ao seu adestador polo lanzamento dun penalti. Selma hoxe está fora do clube. Entonces, bueno, creo que este é un acto moito máis grave todavía. Algún máis hai, e dirémolo, e creo que a verdade é que isto non se pode consentir en ningún momento. Non sei sobre o partido, Darío, se tes algunha cousiña máis que contar, que a verdade é que carece de análise o partido, chegado a ese minuto crucial. Creo que tamén yo preguntaban a Iago Iglesias, evidentemente destacaba, non, ese momento da expulsión, que despois, evidentemente, o partido, pois, eso, o segundo gol tan rápido, non, pois, xa case careceu de historia. Sí, eles aproveitaron as que tuveron. Eu creo que foi un partido moi de derbi, non? Un partido onde ningún dos dous estaba dominando. Eles tuveron máis acerto nas áreas, sobre todo marcando aí nese minuto 43, non? 45, por aí, xusto antes do descanso, creo que foi un gol que lle fixo moitísimo daño. Un error en defensa que tuvo o Arenteiro e que eles aproveitaron moi ben para adiantarse. E o Arenteiro, pois, o contrario, non supo aproveitar as que tuvo, non entrou o balón, e o fútbol trátase de áreas, o que máis marca, gaña, así que... Sí, por confirmar, que tamén o pon aquí Óscar, a sustitución foi no minuto 63 e a expulsión no 65, bueno, quedaban co desconto e demais, pois, sobre media hora de partido, non? O que comentábamos. E bueno, pois isto fai un pouco tamén cortaxeira de triunfos na casa, se non me equivoco, é o segundo partido que perdemos en Espiñedo. O mellor estou falando moito de memoria. Recordo do Racing de Ferrol, e non sei se algún máis perdimos na casa, aparte desta hora. Teño os datos un pouco cecados con este tema. Creo que podemos ir ás notas, non, Darío? Que che parece?
Veña, pois vamos entonces ás notas do partido. Vou pinchar aquí, xa estemos por aquí, pois vamos entonces. Tes aí a chuleta ti a Mau? Como, perdón? Se tes a chuleta por aí a Mau. Non a teño, pero podo conseguir. Vale, nada, espera. vamos dar bueno, mentres a buscas. Dame un segundo, aí está, que tiña pinchado aquí o número do carreiro. Hoxe deberíamos ter aquí a Gonco, pero bueno, non puido entrar ao final, pero temos as súas notas, entonces algúns xogadores pois están valorados por ele. Vale, é que me están escribindo xusto ahora. Dime por chat que había que mirar a acta do partido porque parece ser que alguén comentou de que sei que lle chamou sinvergüenza ao árbitro. Entón, que habería que revisar a acta do partido a ver si eso aparece. Podo xa buscar eu mientras empezas co tema das notas. Veña. A verdade é que non a mirei todavía, porque a verdade é que non sei, é un pouco xa por desidia ou por como lle queiras chamar, pero bueno, ahora llevo un ollo e confirmámoslo os motivos dos dous cartóns. Entendo que o segundo pois foi por eses aplausos, non? Vale, pois empezo, se queres, cas notas de Gonco. Bueno, cas notas de Gonco non, empezaba cas notas, pero Gonco empezaba con Alvin en portería. Gonco puxolle un 4 Alvin. Que che parece, Milito? Bueno, sen ser o seu mellor partido, a verdade, creo que o mellor sí que é certo que nese primeiro gol pode facer máis, é certo que un Mau a Mau, pero bueno, en liñas xerais creo que non foi nin o mellor partido de Alvin nin do bloque en xeral. Non sei se tanto como para suspendelo, pois, home, pode ser, se valoramos que ese primeiro gol é un pouco pode facer máis, pois o mellor sí, pero bueno, evidentemente non foi o mellor partido do Cancerbeiro. No, eu subiríalle porque é certo que na primeira parte saca un balón ben jodido, aí acordo meu na primeira parte, foi antes do gol, do 1-0. Sí, un balón abaixo donde reacciona ben, que é a única ocasión que teñen o Lugo en toda a primeira parte do gol. Básicamente. Sí. Vale, pois vamos entonces con... espera, coño, que non metín a Alvin. Vale, damos un segundo. Sí, hombre. Eu, mentras tanto, tamén ando buscando por aquí a acta, que non sei ahora mismo, porque me aparecen as do ano pasado. Vale, pois aí temos Alvin un 4, vou entonces eu con Alfa, unha nota que pode ser polémica, Milito. Eu voulle poñer un 5. Creo que dos peores outro día, a verdad. Non me parece dos peores, tuvo un par de salvadas aí na área na primeira parte. Lembro un fallo, creo que era de Brais Val, que provoca unha contra rapidísima do Lugo e chega rapidísimamente a fin de campo aí Alfa para salvar unha ocasión que era moi clara do Lugo. Así que voulle dar un 5 a Alfa. Vale. Lor, Milito. Se non me falla a memoria, lle un 6 a Lor. Creo que foi o que mellor estuvo case de todo o partido por parte do Arenteiro, se non me equivoco. Incluso no final do encontro, cando Jorge pon unha liña de 3 atrás, metendo, creo que era Moya, non sei se a Liceo e outro xogador máis, ahora mesmo non sei se Yaz, bueno, non recordo, el como que acaba de carrileiro dereito e chega a peinar un par de balóns, incluso intenta tirar unha parede con Ochoa na que rompe dentro da área, e que se igual está máis fino e Ochoa igual podería buscarlo con un pase filtrado, é dicir, tanto adiante como atrás, onde o poñas o rapaz pois pelexa, rinde, é unha maravilla, hai que decirlo. Así que nada, un 6 para o bo de Luca Lor. Vamos con Eliseo. Puxolle Gonco unha moi mala nota porque puxolle un 1,
Que che parece? Sí, partido, bueno, xa topei aquí donde podo topar, perdona. Sí que me parece un partido bastante floxo, aínda que tuvo accións destacadas, pero creo que queda marcado nos dous goles. No primeiro, porque eso, creo que ten que contemporizar, sobre todo tendo se dá parado aí a Alex Balboa un minisegundo, non? Dá tido outra vez a axuda de Diego Moreno, recordemos que ademais é o último home, creo que vai moi o bulto e Alex tamén o fai moi ben, pero creo que é erro. E despois na segunda acción, ainda que comentan que o mellor tamén lle poden pitar falta, porque a min quedaba moi lonxe esa xogada, tamén perde ese balón dentro da área e bueno, pues, acarreou o segundo gol. Entón, bueno, creo que a nota, pues, sentindo moito, é un xogador que me está sorprendendo moito, pois creo que é xusta. Sí, todo de acordo. Diego Moreno, toca a min, a verdade que non sabía moi ben que nota dar, non sei, non me indiferencia, voulle poñer un 5. Sí, un pouco con si con sa, non? Sí. Vale, facemos un inciso, estou por aquí no acta, xa topei. Coméntame tamén por liña interna os mentireiros da liña interna que me comentaron o de William de Camargo antes, parece ser que non aparece. Que non... No, mira, vou a ler agora, teño aquí xusto diante, no minuto 65 o xogador o número 10 de Camargo Martins William foi amonestado polo seguinte motivo, por desaprobar coas palabras e xestos unha das miñas decisións, é dicir, pues, que considerou que algún aspaviento ou algún xesto contradictorio, pois lle acarreou ese primeiro cartón. O segundo, pois evidentemente, no mesmo minuto, foi amonestado por dirixirse a min aplaudíndome en señal de desconformidade e desaprobación despois de haber tomado unha decisión. É dicir, pois, un pouco por aplauso e pola reiteración nas protestas, sí. ¿No? Eso o que puxo aquí, va. Perfecto. O colexiado. Pois lo non sabemos se é certo ou non, pero sí, evidentemente non o reflexou o árbitro, así que aquí vamos a dar por entendido que non é certo. Eu podo decir que a verdade que tendo bastante preto non vin que lle dixera ningún insulto, evidentemente, pois ao mellor podeseme escapar, non? Pero bueno, evidentemente non, máis ben, eu vin que se estaba descojonando e aplaudindo, non parece que estuvera dicendo nada. Básicamente, estaba un pouco como burlándose, non, da súa decisión. Vale, continuamos con Brais Val, Milito. Creo que a Brais Val desta vez suspendino, creo que cun 4, non me gustou moito o seu partido, quizás é un partido onde non puido brillar demasiado, sí que é certo que, claro, o equipo queda con 10, creo que despois é un dos trocos, porque xa evidentemente non che vai dar moito cun marcador de 0-2 e cun menos, e intentas facer algo distinto, bueno, creo que non foi o mellor partido, pero creo que tampouco foi dos peores do equipo. Vamos con Bastida. O Xegonco tiña boa mao. Tiña escopeta cargada, non? Sí, acabo de fijarme agora. Un 3 para Bastida. Pois non sei. Nada, sí, a ver, creo que ambos mediocentros estuveron un pouco desaparecidos. Sí que é certo que Bastida incluso chegou algunha vez ao borde da área, intentou conectar un par de disparos, un tropezou ca defensa, outro foiselle moi alto, pero bueno, sí que tampouco creo que foi o mellor partido. Pero bueno, creo que todo evidentemente condicionado porque, a ver, evidentemente podes valorar esos 65 minutos de partido. Nunha primeira parte onde xa dixemos que o Arenteiro, pois creo que o mellor incluso foi lixeiramente superior, pero bueno, evidentemente o resultado e demais pois fan mella nas notas. Exactamente. Bueno, pois pasamos co seguinte, que é Cuellar. Tócame a min. Di por aquí J. López Nogueira que se vai recurrir el CDA a sanción a William de Camargo. Un partido pareceme moi pouco. Bueno, supoño que é un pouco irónico, depende de quen ven, pero entendo que de momento pois as sancións todavía non están contempladas, o mellor pois caelle máis dun partido, non o sei, a verdade, nestes casos que ten estipulado, pero ser doble tarxeta amarela, entendo que será solamente un partido. Pero bueno, igual non é quen máis o sanciona, de todas formas, máis co estamento arbitral. Pasamos con Cuellar.
mal partido de Cuéllar ao meu pesar, non lle saliu nada ostra, non me acordo cal era o xogador co que tiña aí na banda dereita, bueno, na banda dereita do Alenteiro, que o tiña desquiciado, que estaba roubando todas, que non lle estaba cando entrou Nazanel na segunda metade, sí, dis. sí, na segunda metade. Sí. É que non lle salía unha. E Pero na bueno, primeira parte estuvo bastante activo, tuvo esas dúas sí, no, ocasións. sí, hombre, activo, sí. O que pasa que creo que a ejecución non, aí No. fallou. E sí que ben é certo que aí na primeira parte fixo aí un recorte a línea de fondo que se vai Moi por bonito. sí. Mm, Voulle poñer un 4 ao bo de Cuéllar. Exacto. Necesita mejorar entón. Exactamente. Vale, vamos con David Ferreiro, non? Se non me falla a memoria, pode ser. Sí. Correcto. Sí, ese é meu, eu dinlle un 5,5, accións destacadas do media punta de Baños de Molgas, pero bueno, aprobo porque evidentemente se o partido fora noutra dirección seguramente levaría máis nota, pero bueno, sempre aparece, sempre está loitando, non se esconde, se ten que ter o balón, incluso había veces que baixaba hasta ese posto de 6 para empezar a organizar xogo. Bueno, xa non descubrimos nada novo a estas alturas con David Ferreiro. Sí, vamos, vouche meter, espera, o 5 con 5. Sí, Comentaban aquí 5,5. polo chat que creo que moi acertada esa observación de que Cuéllar parecía que estaba, pero como dicía, Cuéllar Está estaba motivado. extra motivado, quería hacer mucho e non le salía nada. Pois creo que é unha frase moi acertada, era Pode víase que ser. intentaba, e tanto que intentaba, quería facer de todo na mesma xogada e acababa por non conseguir facer nada. Bueno, nada, Sí, de que lle debía levaba de unha tostada. debía de ter ansiedade, non? Tamén enfrentarse ao seu equipo, tamén tuvo algún que outro increpado aí por algún certo sector dos Sí, seareiros lucenses, non? Entonces, bueno, ao ganas final de sempre demostrar. exactamente, sempre é un partido especial para ele con ganas de demostrar, como ben dis. Exactamente. Dani González, puxo llegón con 5. Bueno, pois aprobouno. Moi ben o tuvo que facer Dani González para que hoxe o señor Sí. Gonco lle dixe un aprobado. A mí non me gustou en exceso, sí No. que tuvo algunha cousa, pero sobre todo achacolle moito esa mala elección na definición nesa Sí. xogada, non? Eu, dende onde estaba, vino chegar no centro da área, co porteiro, bueno, evidentemente case a media salida, creo que, aínda que estaba tapando algo da portería, creo que o que pedía aí a xogada era buscar un dos dous paus, non? De primeiras. El intentou regatear, foiselle longo e creo que malgastou aí unha ocasión que non está tendo sorte co gol, que está tendo opcións de meter o gol, xa os tuvo fai 15 días contra Osasuna Promesas, outro día un cabezazo contra o Real Madrid Castela, e que creo que este rapaz que en canto meta un gol, creo que aí vai topar un pouco ese desasosiego, non? Ese alivio, non? Para poder o mellor demostrar o fútbol que leva dentro. Sí, dende logo, dende logo. Vou con Mingo. Pois, non me gustou, e que pedíamos na segunda parte, e falábamos ali no fondo, que o equipo pedía a Dilson, pero vamos, como comer, porque Mingo por dentro non estaba, e que casi non tocaba o balón. Vou dar un 5 polo esforzo que é innegable que o ten e que o demostra, pero ben é certo que non é que tampouco tuvo moitas oportunidades. Sí, dende logo. William de Cabargo, Milito. Pois un -10, evidentemente. O sea, non sei que nota máis baixa poñerlle a alguén, o sea, se houbera, poría ya. É dicir, pois, que quedas reflexado, quedas sinalado, que non hai outra nota posible. Creo que un futbolista que xa pasou polo fútbol profesional, que está co cu pelado, que non está rendindo o nivel que o seu valedor dixo que iba a demostrar aquí, estámoslo vendo, non sei, falo de memoria, pero creo que son 0 goles e 0 asistencias, un xogador que viña aquí a ser diferencial
e que non está sendo diferencial e que aínda por encima pois está, evidentemente non lle poñas un 10, ponlle o guionciño porque isto vai parecer unha coña de mal gusto. Entonces, bueno, pois creo que ademais o comunicado que saca non é del todo, como decilo, non sincero, porque serán as súas palabras ou non o sei, pero creo que aínda ten non sei, a pouca vergonza de escudarse en que o árbitro se precipita tomando a decisión, cando creo que en absoluto o fai, creo que está xustificado totalmente. O mellor topaste outro árbitro que o mellor pois xo aguanta, pero ese, por exemplo, non o fixo, e creo que, non sei, para min, este xogador, como moita xente que comentou no noso Instagram, non debería de volver vestir a camiseta verde, e non só por isto. Sí, a ver, excusarse no árbitro creo que é moito excusarse, non? É que en canto vin, porque xusto estaba mirando, en canto vin que facía ese gesto, sabe que xa dixen roja porque é que te expulsen, en todos os campos te van a expulsar por facer, o sea, en todos os campos te van a sacar a amarilla por facer eso. É que se yo fai, que aparte fixo yo na cara, non yo fixo, bueno, deus a volta e aplaudí, non, é que yo fixo na cara, sabe? Aparte con ese tono de provocación, de prepotencia, de mentres o estaba mirando, fixo yo diante dele. A min o que máis me fastidiou, evidentemente todo o xesto e todo eso, pois comentaban hoxe polo famosísimo grupo ese de WhatsApp, non? Unha voz moi acertada que dixo que, bueno, a verdade que non me acordo quen o dixo, pero que, bueno, que digamos que aquí o club, non sei como dicilo suavemente, fixo o favor, por dicilo de alguma maneira, de traelo para aquí, ten un sueldo, pode estar xogando ao fútbol, xa non digamos a división, pode estar xogando ao fútbol. Aquí comentouse, noutros sitios comentouse que pode haber hasta negligencias nesa fichaxe a nivel, digamos, físico. Está aquí, deuselle a acollida aquí, deuselle un soldo aquí, está traballando aquí, o xogador devolveo pois facendo eso, non? Pois como mínimo, se o club fixo o que fixo para que estés aquí, como mínimo é terlle un pouco de respeto. O club, a afición, os compañeiros, o staff, bueno, eso. Creo que o mínimo era respeto. Xa non digamos exixencia deportiva, xa non falamos deso, pero o mínimo era respeto. Dende logo que a falta de respeto é moi grande. A xente, evidentemente, costalle moitos cartos acudir a Espiñedo, porque, bueno, ao final, pois son 200 euros quen se senta nesa tribuna, e se ten un fillo, pois X máis, se ten a parexa, pois outros 200, e, bueno, creo que o sentimento está aí de moita xente, e creo que outro día se xogou con ese sentimento. Aínda por riba, confirmaronmo esta tarde, o xogador sale expulsado e non se queda a dar a cara, escapa do estadio, vaise antes de que finalice o partido. Pola razón que sexa, dame igual, pero pareceme lamentable. Bueno, sí que é certo que saca ou lanza ese comunicado pedindo disculpas á afección, a compañeiros, etcétera, etcétera, pero para mí non é suficiente. E non é suficiente, ademais, cando despois aínda te escudas nunha decisión que, aínda que sumas as consecuencias e sumas as culpas, dis como a quen, bueno, pero, non? Entonces non me parece ni medio normal. Así que con isto todo, pois, quedase un panorama, pois, moi complicado sobre o caso William de Camargo, Darío. Exactamente. Pois vamos con Adilson, Milito. Adilson era de Gonzalo, me parece, se non me falla a memoria. Creo que sí, puxo por aí a nota. Non sei se era un 4, me parece. Sí, está no certo un 4. Sí, tampouco foi o mellor día do centrocampista, non? Bueno, tamén entrou nun contexto onde pouco pudo brillar, que tuvo 3 minutos simplemente para estar 11 con 11, e logo, pois, volvemos ao mismo. Para min, eu nin lle poría o suspenso, pero bueno, seu pois tampouco acontece nada. Sí, eu creo que a clave é o que dixeches tú, que eu creo que o equipo pedía un Adilson aí, pedía esas virtudes que lle daba, pero que, evidentemente, se cando entras aos 2 minutos te quedas con 10, o equipo
xa se vai abaixo, xa non ten ese ímputu polo empate, pois, bueno, pouco se lle pode achacar, creo eu. Sí, sobre todo pediu porque o campo outro día, pois evidentemente hai zonas onde se ve que está mal, onde temos que preguntar tamén que pasou con que o campo o ano pasado estaba tan ben, ou polo menos aguantou moi ben todo o ano e este ano pois está chegando os meses de inverno e está toda a parte central outra vez levantada e non sei que está sucedendo, porque fai pouco estábamos presumindo outra vez de campo, ahora xa non podemos presumir, non sei que é o que acontece neste sentido. Entonces, bueno, creo que eso, o Adilson podía ser bo nun contexto onde o Lugo, pois o mellor vai che entregar máis o balón, onde se vai replegar un pouquiño máis, onde vas ter que o mellor xogar un pouquiño máis directo en certos momentos e onde aí pode destacar xogar esas segundas xogadas, non? Bueno, pois non. William de Camargo non lle permitiu, evidentemente. Sí, un pouco o mesmo caso que Jácer. Sí. Xogador que, bueno, que salía, eu creo que a intención era boa a de Cuesta con esa salida de William da Camargo, Adilson e Jácer, creo que o equipo ainda lle iba a meter unha marcha máis ao que estaba facendo, pero bueno, creo que, como comentamos xa outra vez, ali nese 2 minutos despois acabou o partido, tuvo unha ocasión bastante clara Jácer dentro da área, que se fixo a picha un lío, creo que pasouselle tantas cousas pola cabeza, sin pasar, sin centrar, sin tirar, sin recortar para atrás, que cando yo iba a darlle o balón xa lle quitaran. De feito, pegou ali un grito, estábamos no fondo, pegou un grito da rabia, no? Desa impotencia de que tanto sobrepensou a xogada que lle quitaron. Así que, bueno, sí, pero un 4, 5. outro día entrou pola parte dereita, incluso intentou tirar algunha diagonal, parecía que físicamente volve ser ese Jácer potente, non? E forte que agardamos e que vimos incluso neses primeiros compases de tempada. E bueno, pois esperemos que sexa un xogador máis a unir a causa. Sí. Siguiente, Molla, Melito. Eu suspendino porque, non sei, non me acabou de gustar, tuvo aí dillo 4, creo, me parece. 3 incluso, bueno, pois fun máis bravo. É que perdeu aí un par de balóns aí na salida, onde o Arenteiro estaba intentando, pois neses últimos minutos, intentar chegar arriba. É certo que non ia a cambiar moito, pero non o vin seguro co balón. Empezou de medio centro, cando entra por Val, creo que o sustituído, e logo, pois, eso, ponse en defensa de 3, en línea de 3, cando xa pois intenta ir a por todas Jorge, e bueno, non o vin fino, a verdade, pero bueno, a nota un pouco, ainda que sexa un suspenso, non é super, non, avaliable, por así decirlo. Sí, no. Martín Ochoa, era turno de Gonco e deulle un SC, sin calificar. Sí, tampouco non puido, empezou na dereita, logo cambiou no Cuesta a doble punta, bueno, intentou aí neses momentos de indecisión, pois intentou facer varias cousas Cuesta, pero bueno, ningún delas deu resultado. Martín Ochoa. Perdón, Sí, Martín Martín Ochoa. Jorge Cuesta. Martín Ochoa xa está. Vamos co adestador. Pois eu voulle dar un 5, non? Porque creo que o plantexamento é bo, creo que os cambios a priori eran o que pedía o partido, seguramente, pero evidentemente non é por ser pesados, pero volveche torpedear toda a estrategia un xogador. Sí, efectivamente. Sí, 4, 5, sí. A ver, realmente o equipo tampouco é que fixera un partidazo, pero tampouco o Lugo fixo un partidazo. Eu creo que era un partido máis de empate que outra cousa, pero decantouse evidentemente polas áreas. Sí, bueno, veña, podo estar de acordo contigo, un 5, e veremos a ver que pasa nas próximas semanas, cas salidas, cas entradas. Pregúntanos sobre eso, mira, ben tirado aí, Darío, o que comentaches, pregúntanos sobre este tema, sobre unha posible salida. Din aquí, el Cartagena se va a llevar a Luca Lor? Pois non o sei, a verdade. Hai unha información que a min me din que o Cartagena tiña que solicitalo antes do 31 de decembro. Non sei se isto é así ou non, a verdade é que non o podo asegurar. Pero outro día Lucas sale a falar en roda de prensa, preguntámoslle por este tema, el comenta que non ten novas sobre isto, que nadie se puxo en contacto con el dende Cartagena,
que ele está moi contento aquí. Entonces, bueno, pois non o sei, non che podo decir se o que che dixen na primeira información é así, porque isto é algo que me contan dentro do entorno do Carballiño, pero non o podo asegurar, porque non o sei. Entonces, eso, o máis reciente é, se queres tes aí as palabras de Lucalor no noso Instagram, neste último partido fronte ao Lugo, que sale a rolda de prensa, e comenta sobre isto, e pouco máis che podo comentar ao respecto. Vale, pois nada máis. Listo el pavo. Sí, nada máis. Podemos, se queres, se pinchas aí a clasificación rapidamente, podemos comentar como quedas. Sí, poderá buscar aí nun segundiño, que aumentes tanto, pincho aquí por fora. E bueno, pois quedamos nunha situación xa acabada a primeira volta. Ademais, hai que recordar que este era o último partido da primeira volta, ainda que sexa xa 12 de xaneiro. Pois acabamos con 19 puntos, non? A esta primeira volta, nunha posición como a 17ª, que che manda pois a segunda ref, non? E bueno, neste senso, pois acompañaríanos tamén a Ponferradina no posto 16 con 20 puntos, Osasuna B con 18 puntos, Guadalajara con 18 puntos tamén no posto penúltimo, que tamén hai que decir que acaba de destituir o seu adestrador, a Pere Martí, despois deste último fin de semana, onde non pasaron do empate na casa fronte ao Cacereño, o propio Cacereño que o colista da competición, non? Con 16 puntos. Pola parte alta, temos por aí o Tenerife con puño de ferro, non? Que ademais consigue a victoria o viernes nesa apertura da xornada contra o Talavera, un dos nosos rivais directos, por 1-0 nese minuto 91, fai aí o gol que lles dá os 3 puntos. E pois hai aí unha nova, non? Nos postos de playoff sale dos mesmos o Racing de Ferrol por primeira vez, creo, en todo o ano. Despois de votar ao antigo adestador, como era Pablo López, puxose Michel Alonso como interino para este partido. Hoxe anunciaron a Romo como novo adestador, non o Romo do Arenteiro, non vos vayades a equivocar. E bueno, ese adestador do Racing de Santander, Cartaxena, entre outros. Conforman agora o playoff, pois aí tedes, non? Pinchado. Segundo Celta B con 36 puntos, terceiro Pontevedra, o noso próximo rival do sábado, cuarto de Pasarón, que está facendo un campañón, que vai gañar a Avilés este fin de semana por 0-3, gol de Víctor Emil, parabéns o lateral de Vilalba, ese xogador verde. Pechan os postos de privilexio Real Madrid Castela e Athletic Club B. 3 filiais, hai que decir, do playoff. Que che parece isto, Darío? Como lo ves? Estás muteado. Date aí Ahora. volumen. Bueno, o dos filiais, dis. Pregúntame Sí, por dos filiais. máis que nada, sí. E tamén o tema do Arenteiro, evidentemente. A tónica un pouco de todos os anos, non? Sempre hai momentos nos que se ven arriba, de repente desaparecen, de repente volven, bueno. Non sei, creo que xa o temos dito, non? Os filiais son, creo que un caso aparte, creo que non sei a palabra. Bueno, bueno, non sei. Desnaturalizan a competición. Sí, exactamente, sí. Non era exactamente esa palabra, pero un pouco, non? Un pouco eso. Nada, comentar que hai un Talavera Unionistas este fin de semana, polo que o Arenteiro se consigue os 3 puntos, se non me equivoco, saldría de descenso, non? Bueno, igual, sí, así é, exactamente. Igual o que te referías é que desvirtúan un pouco a competición, sobre todo polo tema de que, ao mellor, pois nunha xornada hai moitos equipos que levan xogadores do filial para o primeiro equipo e teñen baixas, despois a outra non. Exactamente. Xa sabemos como é este asunto dos filiais. Non sei se queres destacar algunha cousiña máis da clasificación. 19 puntos. As contas normalmente din que 44, 45 puntos van facer falta. Eso quere decir que mínimo hai que sacar 25 puntazos nesta segunda volta, polo menos. Se non son 26 ou 27. Como lo ves? Bueno, aí estamos, en la pomada. Aí estamos, non? En la pomada.
Sí. Bueno, sí que é certo que desta vez non hai nadie acabada a primeira volta que digas tú está desahuciado ou digas ti, pois xa non ten remedio, non? Sí, non dá esa sensación. Antes sempre Sí. había un equipo Sí, descolgado. un ou dous, non? Sí. Sempre o millor parecía que estaban un pouquiño enterrados. Bueno, pois nada, creo que quedou bastante analizado todo o que foi o partido. Pechamos ca clasificación esta primeira volta e nada máis. Podemos ir o último sector, non, Darío? Veña, vamos Última alá parte. entonces con esa sección de novas que tanto nos gusta. De tierra de moros, ha venido a España con cadenas de oro. Cada vez que la niña bailaba, las cadenas de oro se le voleaban. Amor mío, quen teme ver a ir a ver polas espaldas na máis sabía te coñecere. Se tuvera un amor firme, moito ya había querer, pero os amores da fora son de... Pois vamos alá, Milito, que novas da semana nos traes? Bueno, pois vamos comezar, non, co tema dos resultados dos outros equipos senior da categoría. Creo que dous bons resultados en liñas xerais este fin de semana. Comezamos sobre todo a parte moi positiva, que foi esa victoria do noso femenino diante do Sporting Burgo na casa por 4-2, o que fai que as nosas rapazas se sitúen con 15 puntos, xa abrindo un marxe de 7 puntos sobre o descenso, un pouquiño en terra de ninguén tamén, porque xa os postos nobles quedan moi lonxe, sobre a 14 puntos, precisamente, o último equipo que está en playoff, que é o Atlético San Pedro, pero moi boa victoria por parte das nosas, e a seguir así e intentar rascar un bo resultado a próxima xornada. E no outro equipo, o Arenteiro B, o Arenteiro Promesas, que visitaba esta semana un campo tan difícil como era o do segundo clasificado, o Atlético Vilariño, e colleitou un empate por 2-2. Pois eso fai que respire un pouquiño, non? Que se coloque e se manteña firme aí nesa 10ª posición con 21 puntos, metade de táboa, con bastante marxe sobre o descenso, e, bueno, polo menos encamiñarse a unha tempada tranquila onde xa os postos nobles tamén lle quedan moi lenxos a 11 puntos os postos de promoción, que, bueno, veremos ao mellor se na segunda volta sen quenes de chegar a eles, o galla que sí, pero polo menos un pouco de tranquilidade nese tan axitado principio de tempada do filial arenteirista, Darío. Correcto. Pois moi ben, non sei se queres comentar algo máis nestas novas, non? Bueno, pois nada, comentar, son varias cousas que comentar. Evidentemente, non vou poder dar todos os detalles que quixera dar e non vou poder falar todo o que quixera falar porque, bueno, así mo aconsellaron, pero evidentemente todo isto ten que ver co tema William de Camargo. William de Camargo, como xa vos dixemos, outro día, pois xa a primeira falta de respeto é o que pasou no campo, a segunda é marcharse do campo, non agardar polos seus compañeiros, non dar a cara, non pedir disculpas nese momento, creo que como sería de recibo facer, pero este xa é un episodio que con este xogador, pois creo que xa ten moita tela, é un xogador que leva feito moitos actos indisciplinarios deportivos, de chegar a adestamentos, xa con o antigo adestador en nunhas condicións pois non as máis axeitadas para ser un profesional deste equipo. Desplantes o antigo adestador algún que outro tamén, non só el foi quen o estivo, e bueno, pois son actos xa máis que justificables para que o Arenteiro os sacase á luz. Non sei quen está blanqueando o comportamento deste chico, por todos é sabido,
cousas que se saben no pobo, de ver a este xogador polas rúas, bueno, evidentemente aquí todos somos persoas, todos somos xóvenes, todos podemos salir, evidentemente, pero hai que saber cando toca e cando non toca. Eu evidentemente non me vou meter en que ti xogues un partido, empates, perdas ou gañes e logo queiras salir a distraerte, pero hai cousas que son esas e outras que son outras. Pero o máis grave de todo isto é un acto de indisciplina ou máis ben extradeportivo que evidentemente hoxe pretendíamos contárvolo aquí a todos, pero bueno, son cousas que ao mellor nos poden a nós o podcast repercutirnos algún problema, non queremos contalas hasta que isto todo se faga un pouquiño público, pero cousas que a este xogador lle poden tamén reprender pois faltas graves, non? E non diante do Arenteiro, non diante do fútbol, senón noutras situacións nas que creo que hai que ser persoas e creo que xa non só o xogador, que é o que as fai e quen ten o problema, pero creo que un pouco o que comentábamos antes, blanquear isto dende a persoa que o trouxe aquí, blanquear isto dende unha directiva que non está sendo taxantes con estes comportamentos. Teño que destacar, aparte desto, que hai outro xogador como é Rubén Richarte, que non sei por qué, a ver se o clube nos pode decir o motivo e o pode sacar a luz de que aínda non pasou polo Carballiño dende as Navidades. Se non o pode explicar, estaría ben saber o motivo. Entonces creo que blanqueen este tipo de comportamentos é unha cousa que vai en contra dos valores, por así decilos, de Club Deportivo Arenteiro, totalmente. Isto xa non vai de amiguismos nin de nada similar. Por eso penso que aquí alguén ten que asumir as culpas, asumir responsabilidades, porque, como comentábamos antes, podemos poñer o exemplo de Selman no Pontevedra, podemos poñer o exemplo de Víctor Gamarra na Unión Deportiva Ourense, o seu máximo goleador, dianteiro referente, e non lle temblou a mau o equipo en darlle salida, porque ademais o xogador o necesitaba. Pois quizás con este tema habría que actuar da mesma maneira. E, sobre todo, evidentemente, e creo que é moi importante, non blanquealo, non tapalo, que aquí os socios de Club Deportivo Arenteiro temos dereito a saber a quen temos como xogadores, como socios que somos, isto pois pode, ademais, evidentemente, acarrear outros problemas de vestiario ou problemas maiores. Entonces aí vos lo deixo. Se pasado o tempo podo contarvos máis, contareívolo, xa vos digo, pídovos disculpas porque o último que queremos é que tanto na miña persoa, na persoa do podcast, na persoa de Darío, de quen compoñemos este humilde podcast, que estamos aquí non para lucrarnos, nin para buscar ningún tipo de beneficio, o único beneficio que queremos é o de Club Deportivo Arenteiro, que estas cousas se sepan e que se tomen medidas, porque o que non vamos a permitir, e eu dende a miña primeira persoa, e xa o digo aquí, que se William de Camargo volve xogar coa camiseta verde, eu vou ser dos primeiros en baixarme do barco, e iso teño máis que claro. Así que nada, Darío, eso que quería vos contar, non vos lo puiden contar como eu ben quixera, pero creo que a bo entendedor poucas palabras bastan. Pois moi ben, aí queda, e que xa queda, cada un saca as súas propias conclusións. Así que nada, pois non sei se queres comentar algo máis, Milito. Non, eu pola miña parte creo que xa está todo bastante dito e creo que non hai moito máis que comentar. Non sei se tú queres comentar algo sobre isto, dar a tua opinión ou como ves ti o prisma de socio de Clube Deportivo Arenteiro e xa pechamos. Porque creo que quedou un programa bastante breve, creo que contamos un pouquiño todo e creo que... Non sei se do mercado sabes algo, por certo. Non. Tes así alguna exclusinda? Non, parece que está todo bastante parado, non? Sí, o único que lín estes días era, bueno, que agora non me acordo o nome do xogador, tiño por aí apuntado, que é un xogador que xogou no Zamora, un atacante no que estaba interesado o Club Deportivo Arenteiro, según Cazurro, pero non se supo nada máis. Non sei se sería fume ou... A verdad que non sei, tamén se falaba
de John Merino, lateral dereito do Lugo, que outro día non estaba, creo, na convocatoria. Tamén se comentaba como unha posibilidade, pero non sei. A verdade é que as cousas semellan que ata que non haxa salidas non vai haber entradas no Club Deportivo Arenteiro, e a verdade é que é un mercado un tanto especial, que aínda sendo un mercado difícil, hai xogadores moi apetecibles no mercado que mellorarían bastante os recursos, non, do plantel. Bueno, pois... Bueno, por nada, pechamos aquí entonces, Milito, que che parece? Sí, por min sí, a verdade. Unha horiña aí, cortita al Vale. pie, directos al grano, mau to mau. Bueno, pois... Hostia, Ala, isto vai po out of contest que nos crearon. Che vai directo. Nin cotiza. Hostia. Puxeche este nervioso. E iso que non se ve en imagen, pero... A saber o que che mandaron. Bueno, pois queda entonces... queda entonces aquí o programa. Recorda se queres un partido do sábado, non? Exactamente, partido do sábado ás 4. Unha porriña tamén, aí para rematalo, se queres. De novo 4 e cuarto en Pasarón, Terras Pontevedresas, pois veña, eu vou a confiar e vou decir un 2. Non sei, un na Boa Vila, firmo empate e facelo mellor que se poida nestas dúas próximas saídas. A ver. Pois nada, queda aí o programa, donde vémonos o sábado en Pasarón, como sempre, a semana que ven, onde nos vemos, Milito? Na cantina. Graciñas. Gracias. Hay serpientes enroscadas en tu